ya quería máis eu. Outro día, en clase de ética, vimos un vídeo sobre os dereitos humanos. Estamos aquí para contaros un pouco de que iba e de que trataba. Acordaste do vídeo que vimos outro día? Acordo. Acordas que estabas dormindo? Non estaba dormindo, estaba atenta porque me gustou moito. E sobre que iba? Explicábamos de forma sinxela o que eran os dereitos humanos e como a xente da rúa non sabía explicarse moi ben o que eran. Xa é que os dereitos humanos é unha cosa que temos todos os cidadáns, pero que moitas delas non saben que existen ou que non saben porque no seu país ou no seu sitio non os cumplen. Sí, pero ti non estarías medio dormida cando estábamos vendo o vídeo? Xa, eu era o lunes, pola mañá. Jacqueline, cantos dereitos hai? 1, 2, 3, como moito, eu que sei, cantos habrá? Penso que hai 30, non sei ben cantos, pero 30, sí. Jesús, 30 moitos son. E que din, porque un sei que é dereito á liberdade. Hai un que é o dereito á vida, unha educación digna. Por eso este señor chino que se rebelaba contra os cidadáns porque daba unha opinión diferente aos demais e está encarcelado, non? Sí, e hai moitos países que son moi liberais, como Estados Unidos, din que son liberais e non firmaron o Tratado dos Dereitos Humanos. Pero o Tratado dos Dereitos Humanos que é dicir, é un papel que firmas e que di? Os dereitos que teñen todos os seres humanos, todo o mundo. Vale. E ti, Luz Mari, que pensas? Que cousa da hora isto dos dereitos humanos? Home, eu dormir un pouco, pero ti non sei onde estarías. Eu sei que isto foi xa desde hace moito tempo, desde Roma, Grecia, que xa había liberdade que había... Liberdade de expresión, un pouco. Sí, pero que os romanos podían decir algo tal, pero en serio, cando se firmou en varios países un tratado, foi no 1945, despois da Segunda Guerra Mundial, que iso foi que a xente se deu conta de que non por ser judío, nin por ser branco ou negro, nin por ter ollos dun color ou outra, podían matar ou non dar a súa opinión. Ai, eso perdinmo, non me din conta. Pois non sei onde estarías. Ti que crees? Que isto faise habitualmente ou non? Eu penso que non. Hai moita xente que intenta facer, pero unha persoa sola non pode facer nada. Teríamos que facelo todos. Está moi ben, pero se non o facemos todos non o podemos conseguir. Daquela eu penso que isto non vai ser nunca nada. Porque se cada un vai na súa bola, eu penso que nunca podremos. Por moi difícil que sea cumprir unhas normas, uns deberes, eses dereitos, eu penso que se eu cada día respeto a persoas de outras razas, que dou a miña opinión e que outros a poden dar cando eu a estou dando, pois eu penso que sí. Eu penso que
se a ti non che gusta que te traten mal, non debes tratar mal aos outros. Por eso eu respeto a toda a xente igual. Non fago excepcións pola súa raza, a súa forma de ser ou as súas opinións. Jacqueline, eu penso que non por matar unha persoa ou eso non se están cumprindo os dereitos, senón que deberíamos de cada un respetar aos demais. Por exemplo, cando falamos, dar a súa opinión tamén. Sí, e tamén falar, porque antes de falar moita xente xa che pega ou te insulta. Hai un refrán que di, falando se entende a xente. Bueno, rapaces, ahora despedímonos. Ata logo. Animo a vos a todos a que cambiamos o mundo pouco a pouco. Un bico para todos. Eu penso que máis que unha persoa é de todos os xuntos, porque eu... Corten. Hola, estamos aquí en